Unha hora e 5 minutos aquí nos Estados Unidos, en Jackson, no estado de Tennessee, 7 horas máis en Vigo, e comeza aquí unha nova emisión en directo do Bar Celeste, na que comentaremos con varios convidados unha nova vitoria do Celta de Vigo lonxe de Balaídos, 3 puntos importantes acadados en Mendizorroza, grazas a un penalti que para min foi clarísimo sobre Iago Aspas, que tamén transformou o propio príncipe das bateas. 3 puntos e o Celta nunha situación máis ou menos tranquila na táboa de clasificación, con boas expectativas tamén en Europa, porque esta semana haberá partido fronte ao Ludo Goretz, bueno, pois bastantes cousas que comentar deste partido, deste 0-1 e desta nova vitoria do Celta. Para todo iso, estamos aquí no Bar Celeste, e ao outro lado da liña cibernética temos en Vigo, preto do Estadio Municipal de Balaídos, o meu amigo cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez. Que tal, Fernando? ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Antón? Buenas tardes y frías tardes también desde aquí, desde Vigo, muy cerquita de Balaídos. Y bueno, feliz por lo que decías, ¿no? El Celta gana tranquilidad en Liga, que es el pan de cada día, y eso le da, yo creo que confianza y calma para jugar en Europa tranquilamente y para jugar también la Copa, ¿no? Entonces, bueno, tenemos ahí un buen colchón, pues para enderezar una temporada que al principio había empezado bastante regular, ¿no? Y con ciertos alarmismos, porque estábamos en esa zona baja. Yo decía que era muy pronto y el tiempo me está dando la razón. Pero bueno, vamos a analizar en breve el partido contra el Alavés. Bueno, por suposto, saudamos tamén a todos os que esteades no chat. Celtoia xa está por aí, Jaime Soto, Rubén Lomba, bueno, non no chat, senón preparado diante da cámara do micrófono, temos o noso bo amigo e celtista profesor de Filosofía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis. Bueno, que tal, Jorge? Como vai todo? Que tal, como estades? Pois nada, aquí para comentar, como decides, este partido do outro día disputado en Mendizorroza, e realmente, pois, no que o mellor, como sempre, foi esa victoria, eses 3 puntos que nos dan, pois, un pouquiño de calma e tranquilidade, e quizáis, pois, un pouquiño de freo, non? A eses alarmismos dos que antes falaba Fer. Se temos en contra que se non lembro mal, entre o 7º e o 14º, pois hai 2-3 puntos de diferencia, pois unha victoria e unha derrota, pois pódese mover moitísimo todo, e realmente estamos aí nunha situación pois de calma e de tranquilidade nun partido que penso foi, agora comentamos, pero a sensación é que foi un partido moi trabado, excesivamente táctico, moi aburrido. Penso que a primeira parte aburrimos ata as pedras os dous equipos, algo realmente moi feo. Pero, bueno, no segundo acto, pois, apenas se sufriu, melloramos un chisquiño, é verdade, pois que o penalti, pois, decantou todo ao noso favor, pero a partir de aí, pois, tampouco houve moitas ideas, o Deportivo tampouco propuxo moito, e o que decíades, ¿no? Con esta victoria, pois, sumamos 3 visitas con 3 puntos, sumando os 3 puntos en cada partido, unha dinámica pois na que estamos en boa liña, con eses puntos aí na mitad da tabla, e, bueno, é unha victoria que é moi anímica, que prolonga pois o impulso ¿no? De ter xa 6 triunfos contando todas as competicións, a espera pois do que pase pois esta semana, que como todos sabemos, temos partido en Bulgaria, e a ver se conseguimos pois estender este refaxo, pero o que foi este partido do outro día, pois 3 puntos, 2 partes moi diferenciadas e algunha cousa que comentaremos agora seguramente. Me gustó lo de Deportivo, Jorge, me gustó. Sí, ia dicir que cando Jorge... Ya sabedes que solo hai un Deportivo. Sí. Claro, cando Jorge dixo Deportivo, falaba evidentemente do Deportivo Alavés e non do outro Deportivo que está a facer as cousas moi ben en segunda división por outra banda. Pero bueno, falemos do Celta. Pregunta por aquí Rubén Lomba onde está Antonio García Teijeiro. Non viu o partido porque o partido foi fora da casa. Leva Antonio xa un tempo de ausencia por aquí polo Bar Celeste, pero é simplemente porque por diferentes razóns non puido ver o encontro. E o vindeiro partido tampouco a poder velo porque vai viaxar a México
para participar ali na cidade de Guadalajara, en México, pois na Feira Internacional do Libro desa cidade mexicana, pero temos, non en Vigo, senón no sur de Suecia, vexo que está a colocarse aí xa, a prepararse para entrar no programa, pois a vida de Brian, di, pero realmente é o noso amigo Joaquín Avellán, el Cumbias, a ver, está aí en negro, pero está aí, bueno, unha... Claro, a camisola de Aspas, como ten que ser. Que tal, Joaquín? enmarcada a camisola. A vida de Brian, bueno, eu creo que foi un mic que pusen outro día, porque estades tan pesados con que volva Bamba, pues veña, a vida de Brian, veña. Pues otro que no acaba de arrancar, pero bueno, quizás non sexa este o mellor partido para falar da vida de Brian, porque penso que estivo morto casi todo en contra, pero nada, bueno, yo creo que Joaquín eres defensor de las causas perdidas, tío. Sí, desde logo, dicía... Brian no arranca, tío. Dicía Fer que había frío por Vigo, tamén bastante frío por aquí, por Tennessee. Supoño que no sur de Suecia tamén, non, Joaquín? Bueno, comparado coas temperaturas as que estaba eu acostumado, agora temos 2 grados como 2 soles. O sea que eso non é nada. Non está tan mal, entón. Bueno, pois falemos do partido. Evidentemente, para min foi un partido en realidade bastante aburrido. A diferenza, pois, marcou ese penalti, senón, pois, moi probablemente o partido remataría en empate. Bueno, gustaríame saber se, ademais deses 3 puntos importantísimos para estar máis tranquilos na metade da táboa, se hai algunha cousa máis que destacades deste partido, desta vitoria 0-1 en Mendizorroza fronte ao equipo dirixido polo Chacho Coudet. Pues yo creo que el Celta fue con la idea de que el partido iba a ser más feo de lo normal, es decir, el Celta sabía que tenía que jugar a un fútbol menos bonito del que normalmente hace, y creo que se supo adaptar. Es decir, en otras ocasiones queremos ir a Álava a hacer cosas que no sabemos en un campo como ese, y esta vez, con la lección aprendida, pues yo creo que el Celta fue con la idea de, bueno, vamos un poco a jugar parecido a ellos, y yo creo que por ahí salió la victoria. Se tuvo paciencia, evidentemente ocasiones casi no hubo, y Coudet esperaba un partido mucho más abierto, lo decía después en la rueda de prensa, pero yo no sé si lo decía un poco por decir o no sé si realmente lo pensaba, ¿no? Yo esperaba un partido como el que fue. Bueno, lo que no tenía tan seguro era que pudiéramos ganar, pero sí que esperaba un partido bastante feo y con pocas ocasiones, ¿no? Entonces creo que el Celta se supo adaptar bien esta vez. Y incluso es verdad que por momentos sí que pudimos hacer nuestro juego y tener posesión, pero en general el Celta lo que hizo fue defender mejor de lo que hacía en otras ocasiones, y en un campo como ese, pues bueno, esperó su ocasión en una jugada que realmente es verdad que Yago fuerza el penalti, pero la jugada ya es buena incluso antes de que llegue ese penalti. Por ejemplo, por dar un dato, ¿no? Fran Beltrán, al que sus detractores acusan de no dar un pase hacia adelante, pues en esa jugada lo dio y bien dado, ¿no? Entonces, bueno, pues yo creo que el Celta, digamos que se adaptó a las circunstancias, supo sufrirlo demasiado, pero supo, digamos, hacer un juego más feo, y por ahí salió la victoria, ¿no? Entonces, bueno, creo que Claudio está abriendo el abanico dentro de su estilo, y eso es muy bueno. Es decir, el Celta está mostrando diferentes caras, y cada vez defendiendo mejor. Se defendió bastante bien en Álava, y eso, haciendo a veces un fútbol más práctico y menos preciosista, ¿no? Y por ahí salió la victoria en Álava, en Mendizorroza. Bueno, foi un partido que tal, o allá estamos capaces de manter bueno, partidos como deste fin de semana, que non vamos, non nos marcaron e nin estiveron preto de marcar, porque non lembro ningunha intervención de Radu de nivel, de moito menos. No, dúas, pero de perigo ninguna. Nada, pero comentaba, para min, eu estou un pouco, obviamente eu son aficionado do Celta, non? Pero moi frouxo a la vez, a verdade, Non sei se é mérito do Celta ou non, o Alavés ata esta xornada estaba por enriba de nós, un décimo posto, pero... Un punto por encima, tampouco...
Sí, moi pouco fútbol, ¿no? Denis Suárez por ali e tal, Carlos Vicente, pero nada, non... Foi un partido que se fixese ao Celta en casa, un partido así contra pues, o partido pues, o contrario, ¿no? Perder 0-1 contra o Alavés así, un partido moi decepcionante. Vamos a ter... Voulle dar mérito tamén ao Celta, por suposto, non é só de mérito do Alavés, pero bueno, eu espero que non estou moi confiante, eu moi confiado de que Xesa, creo que un partido puntual que o rival non estivo moi inspirado e nós fixemos un partido serio en defensa, pero non sei, polo que teño visto hasta esta tempada, do que levamos de tempada non me fío moito deste equipo de que sexa capaz de plantexar un partido así contra un rival máis inspirado, non? Por exemplo, se toca, eu que sei, un partido contra un rival así, contra un Betis, con tal, non vexo un Celta capaz de anular o Betis, por exemplo. Pero bueno, gallá, o máis importante son os 3 puntos e tamén, pois, bueno, pois a seriedade defensiva que tivemos na segunda parte, que non pasou nada na segunda parte. Foi marcar o Celta e non pasou nada. Sí, penso que tendes razón. A ver, o importante penso que se alguén, unha persoa que entrase a ver o partido e non vise nada das primeira parte, entrar na segunda parte só, tería unha idea completamente distinta do que foi o partido, porque realmente na primeira parte foron indefinicións e imprecisións por ambas partes, e penso que un pouco nos deixamos levar por eso que decía Fer de que iba a ser un partido feo, non? Pero penso que un conto cambiou por completo na segunda parte. Incluso nós saímos, pues, non sei, penso que un pouco mellor posicionados dende o primeiro momento. Penso que o primeiro disparo a porta de todo o partido foi no minuto 47 da segunda parte, que Moriba pues, obrigou ao porteiro do Alavés a facer algo, e aí pues, empezamos a facer algunha cousa, non? Está claro que a partir do penalti pues, a cousa cambiou, e o Alavés pues, tratou de reaccionar pues, con algo máis de presencia ofensiva, e foi aí cando Coudet meteu a todo canto dianteiro tiña disponible, meteu hasta Mariano, ¿no? Para xogar con 3 puntas, estivo tamén Aleñá por banda, e bueno, intentando facer algunha cousa, pero tamén Giraldez cambiou moi ben, reforzou o centro do campo, deu un pouco máis de oxígeno a esa defensa e realmente non pasou nada, ¿no? Hubo nada, moi poucas opcións, creo que un centro de Otto que deu no pau, pero salvo iso, o Alavés pues, non fixo gran cosa, non? Xa que falas do centro do campo, Jorge, como vedes ese centro do campo? Porque evidentemente Moriba fixo un gran partido, penso que no chat todos están de acordo, moitos están de acordo con iso. Pero Moriba Beltrán, que había pois xente que dicía no comezo da tempada que ese non era un bo centro do campo, que Moriba funcionaba mellor con outros xogadores, etc. Eu neste partido vin que a conexión entre estes dous xogadores, ao menos neste encontro, foi moi positiva. É que ao principio falábamos disto cando comezou a tempada. Penso que todos estábamos de acordo en que a dupla, digamos, de partida era Moriba Beltrán, que a partir dunha actuación un pouco flouxa empezaron a facer cousas, pero eu penso que funcionamos moito mellor con ese centro do campo de partida, a pesar de que ás veces, por exemplo, pasan cousas un pouco raras, porque Beltrán, que fixo un partido moi bo, na primeira parte creo que non errou ninguna soa das entregas que fixo, e fixo un montón delas, e deu pases con verticalidade. É verdade que na segunda parte estivo un poquinho peor, que non fixo un só robo e moi poucas recuperacións, pero foi unha moi boa combinación, non? E na segunda parte aí Moriba fixo todo o contrario, foi unha exhibición física realmente importante, non? Entón, un nivel por arriba do resto. Sí, un nivel por arriba do resto, sí. Sen dúbida. Eu non sei cal é a alternativa que a xente que di que Moriba funciona mellor con outro,
non sei que outro, Sí. quero decir, con Sotelo, supoño, porque sei que a moita Sí, xente... porque di aí Rubén que Sotelo fixo unha super pretempada e gañou o posto no comezo da Liga, claro, iso sí é certo, nos primeiros partidos de Liga, que tampouco foron os mellores do Celta, todo que dicilo, pois Sotelo gañou o posto, sí, pero bueno, as cousas cambian ao longo da tempada, que é longa e con moitos partidos, claro. Yo creo que Moriba está en un momento en el que juega bien con cualquiera que tenga al lado. O sea, realmente el nivel es tan alto y además es que está siendo tan regular. Todo lo que le faltó el año pasado, ahora mismo ya lo tiene. O sea, yo creo que realmente ahora en Barcelona se están frotando los ojos y diciendo, caray, vaya jugador que tuvimos aquí y ahora lo que está rindiendo y con la edad que tiene. O sea, realmente sigue siendo jovencísimo. O sea, que yo creo que ahí sí que ha acertado la directiva del Celta. Que ten 22, 23? Sí, por ahí yo creo, más o menos. No tiene más. Ilais, sí, é que Ilais eu lembro cando ele debutou no Barça era un xogador cunha proxección similar a de Pedri, cando debutou. Logo as carreiras foron cada unha por seu dado, pero cando debutou falábase moito de Ilais. É que talento ten un montón, e físicamente non sei se na Premier League de Jorge, pero na Liga está físicamente por arriba do resto. Sí, aquí está, ten un chesquiño máis, está claro. A min sorprendeume moi negativamente o Alavés, por suposto, sen quitar mérito ao Celta neste partido. Eu agardaba un pouco máis, non pensaba eu que fose a ser un partido especialmente espectacular, pero eu agardaba máis do Alavés na casa. Foi un partido nun día no que ia frío, non sei se iso tivo algo que ver, pero realmente na primeira metade os dous equipos, como dicides, estiveron pois moi imprecisos, houve moitas faltas. Tamén penso que o árbitro pitou algunhas faltas que non eran precisas, non? Entón cortaba o xogo e facía que o partido fose menos fluido, non? Pero a mí unha cousa que me gustou deste partido do Celta en particular, na segunda metade, foi como o Celta foi quen de controlar o partido tendo o balón en posesión, non? Porque para mí unha das razóns de que o Alavés non tivese ocasións na segunda metade cando estaba perdendo 0-1 tivo que ver primeiro con que eles non estaban moi ben en ataque, tiñan problemas, distancia entre as liñas, etc. A presión non lles funcionaba, pero despois tamén o Celta foi quen de ter o balón e sobre todo nos últimos minutos, nos últimos 10 minutos máis o tempo engadido, penso que o Celta manexou nese contexto moi ben o partido e iso é algo moi positivo, non? Porque fala de que o Celta quizáis estea a solidificarse un pouco máis, non? E iso pode ser importante para partidos contra rivais máis difíciles do que realmente foi o Alavés no terreo de xogo. Sobre o papel, o Alavés era un rival complicado, non? Pero despois, o que ocorreu no terreo de xogo, pois cambiou un pouco esas prediccións. Sí, no se sufrió tanto, ¿no? Antiguamente el Celta sufría muchísimo cuando ganaba 0-1 en cualquier campo, ya sea el del Alavés o cualquier otro, y se supo llegar muy bien al final y llevar muy bien el final de partido. O sea, no hubo grandes sustos, no se sufrió. Siempre sabemos que con 0-1 el Celta tiene, pues el riesgo de que le empaten, pero en este caso fue un final más bien tranquilo comparado con otros. Por eso digo yo que el Celta está, digamos, abriendo un poco el abanico, Claudio está abriendo un poco el abanico y está haciendo este equipo un poco más maduro en ese sentido. Entonces, bueno, pues también es un gran paso adelante para lo que queda de temporada. Cando Fernando di iso de abrir o abano, etcétera, a que te refires exactamente, Fernando? Me refiero a que el Celta se adapta a los momentos y a veces no hace falta hacer un juego bonito, sino ser inteligentes y perder el balón en zonas de poco peligro o hacer que el tiempo corra en zonas de poco peligro. Normalmente éramos los buenos de la clase, siempre éramos los buenos de la clase, entonces provocábamos que nos empataran los partidos o nos los ganaran incluso, porque no perdíamos tiempo, porque no teníamos, digamos, las tácticas o las estrategias de hacer que el tiempo corra. Se quejaba Coudet de que el descuento de 5 minutos, creo que fue en la segunda parte, pues prácticamente no se jugó. Es muy buena señal que el entrenador rival en la rueda de prensa, después del partido, se queje y diga, es que de los últimos 5 minutos, ¿cuántos se jugaron? Eso es una buenísima señal para el Celta, porque provocó eso,
que el entrenador local se enfade porque apenas se ha jugado en esos 5 minutos. Eso me alegra mucho, que el Celta sepa hacer eso. Entonces, eso hay que hacerlo más veces. Por eso digo que esto para el futuro es buenísimo. No todos los partidos se van a poder ganar por 2 goles de diferencia o 3. No. Entonces, por eso digo que es un gran paso. Tamén temos en conta que esta semana penso que na cabeza de Giraldez estaba o partido en Bulgaria. Está claro. Sí. Que, a ver, o que pasou na segunda parte podería ter pasado na primeira de ter outra xente de partida, pero esa xente non a sacas porque queres un pouco manter a forma e o nivel e intentar aguantar con ese deseño para o que tes dentro de un par de días, non? Entón tamén penso que moitas veces ese tipo de discrepancias entre o que pasa nunha parte e noutra ten moito que ver coas pezas que temos para intentar xogar as dúas competicións de forma axeitada, non? Porque, a ver, unha das razóns polas que o partido mudou por completo foi cando entraron Borja Iglesias e Mingueza. O sea, a partir de aí, Mingueza é unha sorpresa de que bueno, non estaba de partida e, bueno, ao final, pois claro, tes que dosificar forzas, pero esas entradas, pois evidentemente, cambiaron por completo a dinámica do xogo, non? Entón, claro, cando non temos moitas pezas para poder facer iso, tamén temos que xugar con iso na cabeza, non? E ante un rival como o Alavés, pois eu penso que Giraldez tiña eso en mente, intentar, pois, o que te dices, abrir un pouco o abano e intentar xogar co que temos para adaptarnos a iso. É verdade que noutros partidos, noutras ocasións, con rivais semellantes, pois non o fixemos así. Penso que tamén, aínda que foi un aburrimento de partido na primeira parte, adaptar un pouco a ese aburrimento do que tes enfrente, pois é un paso adiante importante para o Celta. Agora está por ver, pois como decía Joaquín, se podemos facer iso cun Betis ou con outro equipo, pois claro, exe un pouco outra cousa, non? Con máis creatividade, porque eu creo que a vez estivo moi falto de ideas. Moito. Tiveron nin a recurso clásico. Bueno, creo que intentaron centrar e tal, pero tampouco tiveron un asedio como tivemos en outros partidos que vamos, comentaban no chat que este ano esta tempada estamos en un equipo serio. Bueno, tivemos un par de manchóns na tempada, o partido de xa prometo traerme. Non quero ir ao partido de Stuttgart e tal, non sei que, pero sí que en Liga eu creo que o único rival que foi moi superior a nós foi o Elche. E vimos minutos vime o Elche Madrid, que ben xoga o Elche. Sí, yo tamén vi un pouco, sí. Eu te ia decir que ese partido foi un partido para mostrar que o Elche non está a xogar nada mal o fútbol este ano. Claro, porque xogaron mellor que o Madrid, Y sin complejos, juegan, se creen lo que hacen y juegan sin complejos. Esa derrota vamos a contextualizala porque no resto de partidos, máis ou menos, estimos competindo ben. E claro, sí, que decides que tamén é complicado. É unha vitoria perfecta, porque vas a la vez, levas os 3 puntos, ninguén mancado, chegas máis ou menos fresco para o partido dos xoves, e logo, bueno, pois foi relativamente, non foi un recital futbolístico, non foi algo... Nem moito menos. Pero bueno, houve algunha cousa, por exemplo, a mí me gustoume, por exemplo, como vai pouco a pouco collendo sensacións a Edu, non? Penso que eso é algo que me parece que está ben. Era un partido, claro, xogou ao final casi un cuarto de hora, creo, ou 20 minutos, e foi pois o partido perfecto para facer iso, para que Edu vaya collendo tal, e fixo, creo que unha anticipación moi boa sobre Toni Martínez, non errou nada, non tivo ningún problema, e bueno, así como hai cousas interesantes, pois penso que bueno, foi un partido tamén para ver que claro, precisamos que Starfelt este ben, Marcos Alonso non está aínda nin tan sequera cerca do nivel que tivo o ano pasado, e de feito está pois encadenando certos partidos erráticos, e penso que é problemático pois que non estea para nada Brian Zaragoza, non? Penso, non sei que pensades, pero realmente é algo que non sei. Así como o partido europeo de hai dous, penso que foi, non me acordo ahora cal foi, que foi o de... Contra el Dinamo de Zagreb, pode ser. Contra o Dinamo e contra Niza xogou ben. Contra el Niza tamén, casi, sí. Contra Niza fixo, creo que o seu maior partido ata agora. Creo que outro día fixo,
posiblemente o que foi o seu peor partido no que leva no Celta, non? Claro, eso é unha cousa bastante, non sei, non entendo que pasa aí, non? Sigue solamente con chispazos y no es suficiente con chispazos. Con lo que está cobrando, que es de los sueldos más altos, no nos llega con chispazos. Yo creo que tiene que... Claro, que é un tema de nivel, non? O sea, penso que ten aínda está moi lonxe do nivel, non somente que esperábamos del, senón incluso do nivel necesario e preciso para xogar nunha primeira división. Que, a min, o frustrante de Brian é non ver... ou non sei se estamos atopando pero cada vez que recibo o balón é como que se para sempre moito. Sempre moito, sí, certo. Rompe a fluidez, rompe o movimento de balón, non un xogador que tire, por exemplo, Javi Rueda, que o xogador técnicamente xogan, por suposto, carrileiro, contra extremo, media punta, tal, pero un xogador que dá máis profundidade que Brian Zaragoza. Da Zaragoza sí, cando collo o balón e ten o día, pois encara e ten un regate e tal, pero Javi Rueda é un tío que corre polo carril e chega a línea de fondo e centra. Brian Zaragoza é recibir o 90% da xogada, recibe o pé, amaga o regate e pasa atrás. E perdes 15 segundos de 5 segundos de recolocación da defensa. É un pouco frustrante ás veces ver que non... Para mí eu prefiro que encare, que non perda o balón de que forme unha contra, non? Pero que vai o balón á banda, que non se atreva ou que... Non sei, que este restando, non? Eu a Brian vexolle como que está nun sintres de aínda con falta de confianza, non? El recibe o balón pasa rapidamente cara atrás, como dicides, e despois outra cousa que é un pouco preocupante que case que sempre tenta facer a mesma xogada, non? E ás veces esa xogada lle sae, como por exemplo no partido fronte ao Alavés mesmo causou un cartón amarelo que forzou aí en banda esquerda, pero ese intento de marchar por rapidez dos defensas e despois tamén de cortar cara dentro e lanzar o segundo pau é unha xogada que está a facer moito como se non tivese pois tanta confianza como para facer algunha cousa diferente, non? Bo partido Iago Aspas, por certo. Iago Aspas non foi o... Pero se ves un recorte coas 4 ou 5 intervencións de nivel que tivo, moito nivel, foi o xogador máis, como case sempre, o xogador máis técnico, con máis regate. Sí, pero la jugada que dice Antón es la típica jugada que hacía antes Nolito. Y claro, está bien, esa jugada está bien, sobre todo cuando tienes el cuerpo para hacerla y la velocidad, que él la tiene y la puede hacer alguna vez. Pero a lo mejor es verdad que abusa de esa jugada, ¿no? Igual tendría que abrir un poco más el repertorio Brian y enseñar otras cosas, ¿no? Pero por iso penso, Fernando, que está con pouca confianza, non? Porque se tivese máis confianza tentaría facer algunha cousa diferente. Cando lle sae é magnífico, porque ten moita rapidez, pero non lle sae moito e penso que el vai frustrándose a medida que vai sigue pareciendo un verso suelto, ¿no? Como se suele decir dentro del equipo todavía. De feito, outro día, un dos pases de... Non sei se foi un dos pases de gol que deu, foi unha xogada moi parecida que vai sempre, pero en vez de encarar, mandou o balón adiante e foi detrás dele con moita velocidade. É unha cousa que ata ese partido non o tiña feito nunca e saíulle moi ben, porque tiña moita máis velocidade que o xogador que estaba con él. Entón, se ve que ten recursos, que é rápido, pero que non acaba de atopar o seu sitio, non? E alguén falaba tamén aí de Abdelawi, que é verdade que é un xogador moi rápido que pode crear moitas ocasións en canto chegada de velocidade, pero logo ten que mellorar aínda tanto na técnica, que sempre, claro, é moi rápido e chega, pero canto chega, sempre o último pase, o último tiro, pois é algo que non está todavía a sair ben, non? Pero, bueno, a actitude, pois é todo o contrario, non? Lín outro día que en velocidade de punta registrou a terceira máxima velocidade da Liga este ano. A Liga, sí. Creo que era o ranking, era o máis rápido da Liga e o lateral do Rayo, Ratio. Mbappé, creo que registrou o segundo, e o terceiro, Jones. Pero eso no da puntos, Joaquín. A mí esas estadísticas, la verdad, me importan bastante poco. Non da puntos, pero que un tipo non é normal,
Non é un recurso, non é algo... Adelawi ten cousas de xogador moi bo, A min gustame moito Jones Adelawi. Pero, home, Claro, Jones Adelawi, Joaquín, é un que xogador que, exactamente. como a primeira tempada de Billy, non? Hai que agardar a que vaya collendo experiencia Porque xogando máis minutos de partidos e tal. cando chega a controlar a técnica coa velocidade que ten, claro, que pode convertirse nun xogador determinante, ¿no? En ese momento será cando alguén veña non lo leve, ¿no? A min Probablemente. pareceme técnico, pareceme que ten regate para os dous lados. A min, Adelawi un Sí, xogador o que pasa que xa non é na primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que se planta diante do porteiro a velocidade e logo non é capaz de ter unha precisión ou ver se algún compañeiro está mellor ou dar un pouco ese puntito que precisaría para que esos arranques de velocidade pues rematasen en unha xogada. No, pues bueno, es verdad que la que termina Bale, ¿no? Que chegaba e tiraba. No último minuto, tivo aí unha xogada que fixou. Sí, la del último minuto está bien. O sea, no tiene mucho ángulo, pero por lo menos fuerza al portero a hacer una parada. Sí. Para min, vésolle máis cousas que as que vía a Bilio ata 3 tempadas de Bilio. Eso é verdade. Como di por aí Celtoia, iso gañase con partidos, e estou de acordo, e por iso penso que con este xogador, como con Svedberg no seu momento, agora xa non sei tanto con Svedberg, pero no seu momento había que ter máis paciencia, non? E penso que, bueno, pois se vai xogando e vai evolucionando, pois pode ser algo moi penso que a Giraldez vai facer moi ben en darlle minutos, aínda que non xogue moito, pero se en cada partido pode xogar 15, 20 minutos, ter sempre un xogador de recurso, vai ser a forma na que vai aprender. Unha pregunta que creo que nunca falamos no VAR isto, ou recentemente. Estás seguindo o temporadón que está facendo Tadeo Allende na MLS? No. Home, non estou a seguilo de ver partidos, pero sí que leo cousas, non? Leo cousas. Algún highlight por aí de algún partido, pero... Que leva 20 goles. 20 goles na MLS. A ver, que claro que non. Que o mellor... Antón, non sei se ti podes xogar na MLS, non sei se estás... No. A ver, a MLS ten mellorado moito nos 20 e tantos anos que levo aquí nos Estados Unidos e, de feito, está a comerlle moito terreo a Liga Mexicana, non? A min ainda me gusta máis a Liga Mexicana, non? Polo de agora, non? Pero é certo que a MLS está a traer xogadores de México, está a traer xogadores mesmo de Europa e de outras partes de Latinoamérica. Entón, bueno, pues está a mellorar, pero penso que ainda lle queda moito por mellorar, entón é difícil comparar un xogador como o seu desenvolvemento nun equipo da MLS e despois o que podería dar na Liga Española. Lembrade, por exemplo, a Luca de la Torre, ¿no? Bueno, Luca de la Torre nunca foi un xogador destacadísimo na MLS tampouco, non? No, é certo, pero bueno, quero dicir que hai unha diferenza de calidade que ás veces é máis grande do que semella, pero non, eu non podría xogar en ningunha liga de ningún lugar. Que conste que a mí Luca de la Torre no me disgustó, ¿eh? Yo ya dije que yo no lo hubiera echado del Celta. Yo estaba bastante a favor de Luca de la Torre. A mí era un jugador que me gustaba. No era nadie fuera de serie, pero no, para mí no sobraba. Claro, o tema é que, claro, para ter a Luca de la Torre igual tes a Sotelo. Non sei. Bueno, ¿sabes? Claro, sí. Perfil diferente, pero nivel similar, quero decir. Sí. Isto que di Antonio Pérez sobre Jones é importante, porque realmente é así. Claudio é un adestrador que eu penso que comprende cales son as calidades que ten Jones, bueno, pues como que decía Jorge antes, se lle daba minutos, non en todos os partidos, pero en varios partidos vai gañando pois experiencia e sabendo o que ten que facer e mellorando nese control de balón coa rapidez, etc. Pero sí, é cousa de Claudio, evidentemente un bo adestrador fai que é quen de ler estas capacidades dos xogadores para despois utilizalas. Di Rubén Lomba que a temporada de Tadeo Allende é un verdadeiro temporadón porque leva máis goles que a Suárez, e iso fai que o valor de mercado subise moito. E despois Jaime di que Allende debería voltar e poñerlle as cousas difíciles a Brian
por exemplo. Que non volte, porque... Se fose o Luis Suárez do Liverpool, sí que... Eso iba a decir que Luis Suárez ten máis mordente, e o de mordente o digo con doble sentido. Claro. Efectivamente. Bueno, falando de xogadores, de voltas e cousas así, Rubén Lomba escribe por aí que o Celta vai solicitar a cesión de Fer López para xaneiro porque non está a xogar nos Wolves. Os Wolves están en segunda división, realmente, prácticamente. Claramente. É unha broma. É unha broma isto. Candidatos ao descenso, pero dende xa levan dous puntos en 12 partidos, pues imaginade. Sí, efectivamente. Bueno, preguntas, Joaquín, se é unha broma. Coido que non, creo que Rubén dicía que tiña algunhas novas que quería partillar, esta unha delas, que a posibilidade hai que sacar a alguén, porque non hai sitio, hai que sacar a Eu tamén o escoitei esta semana tamén de fontes de certa fiabilidade, algo que se están plantexando, porque realmente... Pero igual que... Di que é un rumor que saiu en varios medios hoxe. Pero sabedes se é algo máis de Fer que bota de menos a familia ou algo así, ou quere o Celta? Non sei, porque parece raro que leva 2 meses aquí, Xa, o que pasa que creo que unha cosa tamén que está ao 50%. Penso que o xogador tampouco está a toparse demasiado ben, polo que eu sei da xente que ten contacto por ali. Bueno, é verdade que no caso de, bueno, que noutros casos, pois, máis tempo está ben, non? Pero que non é destes casos que aterrizou non demasiado ben, e ali xa sabedes como son estas cousas, que canto colles a cousa de non contar ou contar pouco, encadeas pois moi bons non moi bons partidos, e a dinámica do clube neste momento unha dinámica tremebunda, pois penso que se xunta un pouco de todo, non? Pero non sei... Non debe ser fácil adaptarse a Birmingham, a verdade. Non, bueno, sobre todo desde o principio, non? Se aínda tivés que o xogo vai ben e que encaixas un pouco na dinámica, pero que ahora mesmo ata o mesmo Larsen está a bronca continua en cada partido, bronca co adestrador, bronca cos compañeiros, non está a cousa nada ben. Non sei se será moi sinxelo, como decía Fer, se é moi viable esa cesión desde o punto de vista administrativo, non? Claro. Quen é o adestrador do Wolves, Jorge, sabes? Pois non me acordo agora como se chama. Vale, nada, non é por... Pero sí, estaba vendo, sí, 2 puntos en unha puntuación. Claro, a Premier non me daba conta de que 2 puntos. Claro, que son 2 puntos, é que teñen perdido os partidos realmente de forma, eu vin 3 ou 4 partidos nesta xornada deles, nestas 12 xornadas, e realmente é que o xogo é realmente tremebundo. E ainda por riba os recén ascendidos pois están xogando bastante ben. Entón, claro, este ano o descenso é bastante complexo, pero os Bulls están aí daos conta que o penúltimo ten 10 puntos, eles teñen 2, entón, claro, é que xa son 8 puntos co último, é moi complexo meter iso no... A mí Fer López nunca me pareceu un xogador Premier. Bueno, por os partidos que lle vin no Celta e tal, non me pareceu un perfil Premier. Quero decir, quizás cando evolucione sexa o Fer López que todos pensamos que pode ser un Fer López que valga 25 millóns, porque o Fer López de agora non valía 25 millóns. Bueno, pero que foi demasiado cedo. Decía Jaime, non? Creo que compartiches, Antón, que unha mala venta pode truncar a carreira. Bueno, é moi xove Fer López. Non, truncar non, pero é verdade que... Non truncar, pero sí que decelerar, non? Un pouco. Sí, se o obxectivo era facer unha plataforma e ter visibilidade para de aí ir a outro lado, claro, o problema é que para que iso saia ben, te ten que pasar como a Larsen, tens que facer unha primeira temporada un pouco mellor e xogar un pouquiño mellor, e ter un xogo mellor, porque, claro, ti non podes ter visibilidade se o teu equipo está fatal, e ti ainda por riba non contas nada para o debuxo do teu adestrador, non? Entón, claro, eu sí entendo que ese rumor pode ser certo de cara un pouco a recuperar esa idea de xogar máis e xogar mellor, non? O mellor, claro, foi un momento bo porque, claro, era unha oferta que ninguén podía rexeitar,
tanto económicamente como persoalmente, pero unha vez que estás, o mellor, pois tes que pensar as cousas dous veces, e se tes a opción de poder estar cedido outra vez, pois o mellor non era unha cousa mala para el. E para nós. Claro, Crees que tiña sitio, que ten sitio aquí? Agora. Que xogaría, creedes, non sei, que sería un xogador que xogaría, digamos, un de cada 2 partidos de titular? Hombre, tiene el perfil que está buscando el Celta hace tiempo, ¿no? Ese perfil de jugador pasador, que abra un poco, que un poco aclare un poco el juego cuando se atasca, pero claro, también es verdad que la plantilla, como digo, está completa numéricamente, habría que dar salida a alguien. Claro, pero un xogador, ese perfil falta, porque é un perfil que se deixou sair por cartos, evidentemente, por esa oferta que non se pode resistir ou rexeitar, pero claro, non se contratou a un xogador dese perfil. Evidentemente, pois ese a súa volta eu penso que sería algo positivo se hai que administrativamente se pode facer. Non sei se xogaría titular indiscutible todos os partidos, pero dende logo se consegue voltar ao nivel no que estivo a tempada anterior, sí que eu penso que sería un engadido importante para este plantel de Giraldez, non? Ti que pensas, Jorge? Non, porque estaba pensando que el xoga, cando xogaba pola dereita. Quen está xogando pola dereita? Iago Aspas e Jutglà. Non sei, sabendo que Fer López é un perfil máis Aspas que Jutglà, non? Que creo que seguramente nos falta un xogador que con creatividade, que pida o balón ao pé, que ponga os horas para xogar. Bueno, non sei se sería... Claro, porque sería pues en detrimento de Jutglà, en detrimento de Borja Iglesias, de Pablo Durán, de Brian. Yo lo veo como jugador por el centro, más que por banda. A mí no me parece un jugador de banda, me parece un jugador de centro, de media punta por el centro, sí, con libertad. No esquema de Claudio, xogaría no lugar de Aspas. Hai que ter en conta que Aspas non vai xogar todos os partidos, claro. No. Claro, por iso. É unha boa combinación, pero bueno, como son realmente futuribles, isto sabedes que pode mudar dun mes para outro. Pero esto que está pasando me da un pouco la razón, entre comillas, de cuando digo que Fer López era un proyecto que estaba empezando a ser algo, pero estaba empezando a ser algo. Por eso digo que la oferta que viene, la oferta que llega de Inglaterra es buenísima, teniendo en cuenta eso. Es un jugador que evidentemente yo querría que siguiera para que se forme más, y con esa oferta evidentemente tienes que venderlo, pero insisto, no era un jugador hecho ni al 50%, lo que pasa es que estábamos viendo cosas muy buenas desde el jugador. Pero penso que tamén pasou un pouco con Gabri Veiga, claro, un xogador distinto, pero realmente era un xogador que aínda tiña unha proxección na Liga Española de outro par de anos de mellorar. Da por riba unha liga na que xa o está de saber agora, quero dicir, está no Porto xogando e realmente aínda non está o nivel que deixou cando marchou do Celta. É que, basicamente, o que estivo na Arabia foi a velas vir, a entrenar, ¿no? Básicamente, xogo medio adestramento, ¿no? Y cambia el entorno y cambia el contexto y estos jugadores lo acusan. A nivel futbolístico, en de logo. Logo tamén, Gabri Veiga, é que tampouco, bueno, Gabri Veiga é un xogador que vai xogar sen presión de cartos en toda a súa vida. Non é como outros xogadores que ten que gañarse contrato. Gabri Veiga xa fixo cartos para os seus bisnetos, se quere. Pero, que iba a comentar... Bueno, claro, Fer López. Sí, Fer López, claro. 25 millóns. O tema, o Celta creo que dará o salto cando ti teñas un Fer López, poñan 25 millóns, esa é unha oferta irrechazable, e ti pases de ser o Celta a ser o Athletic Club ou a Real. E decir, sí, teño este tipo que pode valer 25 millóns agora. Correcto. Pero que igual en 2 anos é 40, non? Ou 50. Correcto. Vésase Laporte, vésase Zubimendi, vésase, etcétera, etcétera, non? Entón, ese é o salto que temos que aspirar. Que será talento. E incluso, es que Williams no Bilbao, no Athletic Club de Bilbao, ¿no? Sí, Nico Williams, claro, sí, xogadores quero dicir, son xogadores que ti crees que non sei canto ofreceu o Bayern de Múnich ou o Barça por Nico Williams, 60 millóns. Non marchou.
quero dicir, ese será o siguiente nivel de xerar talento, é o nivel que vaya que un día pues, podamos ter maior. E que tamén poder ter pues, quedado con Larsen en vez de vendelo agora e ser ti como Celta o que vendas a Larsen ao Newcastle por 80 millóns cando queran, non? Claro, é que facer iso é o que dá a diferencia entre pues, equipos da metade para baixo e equipos da metade para arriba, pero mentes non cambien as cousas económicamente na Liga Española é moi complexo. É moi complicado. Iso. Pero penso que iso é ao que se refería Jaime Soto cando dicía o de escachar a carreira dun xogador, máis ben desacelerar a carreira, porque evidentemente un Gabri Veiga que está en Arabia pois non está ao nivel que podría estar se estivese en España e despois, claro, chega a Portugal, que é unha liga menos potente que a española, pero, bueno, é unha liga máis potente que a árabe, e evidentemente, pois, ten que entrar en competición de novo, non? E non penso que iso sexa o que ocorra exactamente con Fer López no Wolves, porque evidentemente o Wolves está moi mal dende un punto de vista da atmósfera do equipo, do ambiente, todo iso, pero claro, a Liga é moi competitiva e é un equipo que prácticamente está no Championship e falta aínda máis da metade da tempada, non? Entón, bueno, sería interesante, non? Esa idea de que voltase. Se a idea era facer a mellor carreira deportiva posible, que esté xogando no colista da Premier, bueno, que non esté xogando no colista da Premier. Que non esté xogando, ese problema tamén. Claro que ese é o problema, é que tiña que ser pues, un xogador imprescindible para ese esquema, ¿no? E que non está a ser, ese é un problema, ¿no? E a Premiership non é a segunda división, aí sí que hai unha diferencia importante. Na segunda división de aquí sé que temos un nivel de fútbol un pouquiño mellor do que ten a Premiership, e que a diferencia entre a Premiership e a Premier é abismal, e que a Premiership está a niveis da segunda escocesa, unha cousa así, quero dicir, que aí sí que non te podes permitir o luxo de estar un ano xogando nun equipo de Premiership, porque aí sí que vas ao carallo. Di tamén por aquí Rubén que fala un pouco tamén de Mingueza, que sae fixo porque ten moitas ofertas de Arabia, Inglaterra e Italia, ofrecen cartos que non pode ofrecer o Celta para a renovación, e despois di tamén que Mingueza non vai deixar o Celta colgado a mitad de tempada, entón agardará o verán. Este é outro dos rumores que están saindo por aí. Eu penso que non podemos permitirnos o luxo de quedar sin Mingueza sin Beltrán. Penso que aí a directiva está pensando niso, está pensando en xogar coa renovación ou non de Beltrán e de Mingueza, e penso que Garcés ten eso na mente, non? E intentar non renovar ou non quedar, non? E penso que non podemos permitirnos ese luxo de non contar con esos jugadores, non? Y la suerte que estamos teniendo es que, por ejemplo, Fran Beltrán, que ahora lo sacas a la palestra, Jorge, está jugando igual que si tuviera un contrato de 5 años por delante, y eso me parece increíble. O sea, que tengamos la suerte de que Fran no está descentrado, está pensando exclusivamente en el Celta y no está, digamos, afectado porque le faltan unos meses con el Celta. A mí eso me parece una suerte. O sea, ya sí sabía que Fran Beltrán estaba comprometido, esto todavía lo confirma más todavía, y además sigue jugando igual. Entonces, claro, encontrar un jugador en el mercado de esta edad que tiene 26, 27 años, con este compromiso y con esta calidad y con la cohesión que da el equipo, porque la cohesión que le da el equipo Fran Beltrán, muchas veces la gente no lo ve, pero Fran Beltrán lo que hace es unir al equipo. O sea, el equipo no se rompe en parte por el juego que hace. Y claro, eso es un juego poco vistoso a veces, pero es que esa cohesión que hace a veces no se hace a través de pases preciosistas, se hace a través de acciones que son no vistosas, pero las hace. Y el posicionamiento, son muchas cosas que tiene Fran que realmente dejarlo ir de esta manera me parece es como tirar oro a un pozo. O sea, me parece un riesgo que yo no sé si están o no preocupados. Fran decía hace poco en una rueda de prensa de la Europa League que nadie había contactado con él. Esto lo dijo hace escasas semanas. Entonces, claro, que nadie haya contactado con él me parece increíble, ¿no? Y me parece un tesoro que estamos dejando de lado, ¿no? Vou plantexar unha pregunta para o chat e para vos tamén. Quero unha resposta de só un nome. Só un nome. Sodes Marco Garcés. Entran no despacho Óscar Mingueza e Fran Beltrán. Os dous piden cobrar escala top do Celta. Con Iago Aspas, con Brian Zaragoza e tal.
eso tes cartos para un dos dous. Antón? Beltrán. Yo Beltrán, claramente. Fernando Sí, di Beltrán, eu digo Beltrán claramente. Eu tamén claramente. E Eu ademais, tamén claramente por eso que decía Fer da cohesión, porque si é verdade que Mingueza penso que tamén é moi imprescindible neste caso, pero as cousas que fai Mingueza ás veces tamén as tes noutros xogadores, e Mingueza ten esta cousa de que ás veces o que Mingueza te dá, Mingueza te lo quita, non? Entón, Sí, claro, tal cual. é unha cousa así, penso que nesa disyuntiva, aínda que a mí me gustan os dous e penso que os equipos tamén, o xogo cambia moito cando está el, eu se me pones na disyuntiva metería os cartos en Beltrán. eu meterei os cartos en Beltrán tamén, polas mesmas razóns, e ademais... Ningún, dice el Toya, ningún dos dous. Celta Olla. Primero el club, correcto, me parece correcto. É Rubén Home Lomba. de club, Celta Olla. Sí. Rubén Lomba di, Mingueza por nivel de pase claramente te genera las jugadas de gol. Por iso eso é verdade. el quedaría con Mingueza, e Celtoia explica por que ningún, porque di non poden cobrar no primeiro escalafón do Celta. O tema é que eu creo que se Pero Joaquín, e Celtoia pode cobrar no primeiro escalafón do Celta Brian Zaragoza? Home. Sí. No, Claro. no, pero a ver, vamos a ver, pero si no lo traes, hay que invertir. A veces hay que eso. Un día acertaremos, ¿no? O sea, non saiu mal con Emremor, saiu mal con Bamba, saiu mal, bueno, vamos a ver con Brian, pero hai que invertir. Estaba pensando en Emremor precisamente, ainda teño... Claro, no, digo que saiu mal. Pero no es comparable, ¿eh? Lo de Emremor creo que es la peor situación de todas. Eu penso que Emremor é un xogador que é increíble que tantos anos despois esteamos ainda a mentar o seu nome, non? Entón, temos que mandar a alguén a Turquía a facer unha entrevista a Emremor. Ten moitas cousas que contar este Pois tío. eu teño unha compañeira na universidade que precisamente é de Turquía, así que terei que falar con ela a ver se quere facer a entrevista en turco a Emremor, non? Pero bueno... As cousas que podería contar Emremor, bueno. Di Rubén unha cousa coa que eu tamén estou de acordo. Eu creo que uno de los dos queda e creo que es Beltrán porque Mingueza es imposible. Eu tamén estou case que seguro de que Beltrán despois de toda esta cuestión de que é o último ano, non se renova, non me contactan, etc. Penso que a final Jorge sí que vai quedar Beltrán. Eu estou case seguro. Tamén porque é verdade que o mellor, a ver, as ofertas que poden chegar por Mingueza poden ser sustancialmente máis importantes do que ti podes aportar para esa renovación. Entón, claro, podes ter a condición de ter cartos para asumir pois unha suba de renovación para Beltrán e ter aínda pois algo para cadrar un pouco máis as contas, ¿no? Pero tamén é verdade que penso que vai estar ata o final de tempada, que Mingueza non vai marchar en xaneiro, que estará ata o final e que logo marchará, penso que ben. Sí, eu tamén estou seguro, ademais dá esa sensación de que esas son as novas, non? Esos rumores de que pode sair, pero non en xaneiro, senón cando chegue o verán. Marchará libre, non? Sobre todo se seguimos adiante na Europa League. Na Europa League, que é algo prácticamente seguro, non? Para min a cuestión da Europa League é se o Celta vai pasar directamente ou se terá que xogar se quedará entre os primeiros 8 ou no seguinte grupo, non? Sería un gran resultado. Bueno, sería un resultadazo do que eu non tería ninguna dúbida de que eu non tiña ninguna dúbida de que o Celta ia pasar de ronda, pero eu non pensaba que pasase, que podería pasar entre os 8 primeiros, realmente. Iso sería un resultado impresionante. Hombre, se cadramos un partido en Bulgaria como estes últimos, temos xa o 90% prácticamente asegurado de ese pase. Sí. Sí. Se gañamos en Bulgaria estamos con previa ou non, pero estamos dentro. Sí, casi. Cousa positiva no partido que do fronte ao Alavés, que o Celta mantivo a portería cero por primeira vez na Liga. Tamén tivo problemas para xerar ocasións de gol e despois Aspas, por suposto, conseguiu forzar ese penalti aproveitando a saída un pouco tarde do porteiro do Alavés. Pois iso sí que marcou a diferenza. Se queredes imos coas puntuacións, eu prometo a vos e a toda a audiencia que agora que estou de vacacións ata o domingo, porque estamos
preto xa de Thanksgiving, de Acción de Grazas, pois vou sentarme e vou actualizar todas as clasificacións, porque as cousas non saíron como eu agardaba con todo o traballo que levo tido na universidade últimamente, pero dende hoxe ata o domingo non teño clase, así que non teño excusa xa para non sentarme e actualizar. Así que, se queredes, imos coas puntuacións. Pues vamos, yo las tengo ya, ¿eh? No sé si alguén quiere empezar. Sí, eu tamén as teño, pero dalle, Fer. A ver, un punto para Borja Iglesias, aunque salió al final, sigue aportando muchísimo en los ratos que sale, además del trabajo siempre de espaldas. Cada balón que toca, es decir, le da la intensidad justa siempre al balón y lo pone donde hay que ponerlo. Es decir, son cosas que nos estamos acostumbrando a verlas, pero es que no era normal. Entonces es un jugador que te hace eso, sea titular o sea suplente. Entonces, todo lo que aporta Borja Iglesias realmente es impresionante. Y le doy 1, pues porque los otros 2 lugares están ocupados, pero si no, le daba 5. 3 puntos le doy a Aspas. Realmente fue determinante en esa jugada básicamente también. Está aguantando partidos completos, que eso es una buena noticia también. Entonces, bueno, pues yo creo que ahí Aspas sigue teniendo la mentalidad y, digamos, la energía, también porque sabe dosificarse durante el partido de un chaval de 20 y pico años, ¿no? Y 5 puntos, antes lo nombraba, para Ilaix Moriba. Es tremendo lo que hace, todo lo que aporta, la regularidad que ha conseguido, de qué manera además se mueve, es decir, cómo conoce su cuerpo y cómo conoce los espacios, porque tú crees, por el cuerpo que tiene, que no va a poder hacer determinadas jugadas y las acaba haciendo. Entonces, claro, es ya, digamos, un plus a lo que venía aportando el año pasado, ¿no? Entonces, bueno, pues 5 para Moriba. Pois aí están os puntos de Fernando, temos a Joaquín e a Jorge, non sei se alguén quere ir diante do outro. Pois eu vou, se queredes, porque teño xusto, como decía Fer, porque, bueno, decías que non lle diches os 5 puntos a Borja Iglesias porque tiñas as 2 posicións ocupadas. Pois eu sí que lle vou dar os 5 puntos a Borja Iglesias. Me parece bien. Pero tamén polo mesmo que dixeches, ¿no? Porque penso que foi realmente o pouco que xogou foi unha exhibición do santiagués, que decía, fixo pases clave, xogo de costas, un repertorio de como debe xogar un dianteiro. Penso que realmente está nun dos mellores momentos da súa carreira, e como ti dis, son cousas que antes non víamos, non tiñamos, e agora pois temos, ¿no? E todo o que podamos aproveitar, pues penso que mereceron eses 5 puntos. Voulle dar 3 a alguén do que ninguén falamos a toda agora, penso, porque eu penso que si fixo un partido deses interesantes, que foi Sergio Carreira, aínda que costara progresar en ataque, pero máis ben porque penso que non se entendeu moi ben co xogo de Brian Zaragoza. O resto fixo fantástico, que se tapou as súas costas ante os problemas de Marcos Alonso, entendeu o que o equipo necesitaba, foi moi solvente atrás, en ataque cando facía falta, e desta xente que corre, sube, baixa, ten forza, encaixa, está, é un carrileiro realmente fantástico, ¿no? Está a encadenar moitos partidos seguidos, ¿no? E o puntiño, pois dudei, ¿no? Antes mencionaba a Edu, que foi sorpresa, pero vou dar a Mingueza, polo que falamos antes, porque creo que con el sobre o campo o Celta xogou máis, xogou mellor, estivo sólido. Este é un deses partidos no que estivo, pois, no que nos deu e non nos quitou nada. Entón, bueno, ese puntiño, no? 5 Borja, 3 Carreira e 1 punto para Óscar Mingueza. Gustaron esos cambios, ¿eh? Gustaron os cambios, sí. Claro. Realmente foron os cambios que axudaron a que o Celta mantivese máis a posesión do balón e que gañase con máis facilidade do que cabía agardar, non? Despois dese 0-1 eu agardaba un Alavés que fose máis arriba, que se fixese máis aguerrido, que atacase máis, e non foi o caso, non? Entón, pois iso tamén ten que ver co que fixo o adestrador, non? Alguén decía no chat antes que Giraldez non era estratega, que era táctico, non? E me fixo gracia porque realmente eso foi o mesmo que dixo Iago Aspas no outro día na rolda de, bueno, cando lle preguntaron ao final do partido, non? Que Claudio era un enfermo da táctica, e realmente é que así, é máis táctico. Foi Jaime Soto aí. Aí está, é máis táctico que estratega, en eso estou bastante de acordo.
respecto, quero tomar a miña puntuación va a ser similar a de Fer. Vou darlle 5 puntos a Likes, 3 puntos a Aspas e 1 punto... Bueno, hai varios xogadores que o merecían, pero vou dar a Radu. Primeira portería 0 en Liga. Non foi unha exhibición de Radu, pero creo que vou premiar esa primeira portería 0. E unha cousa, retomando o que dixo Jorge de Borja Iglesias, non hai ninguna posibilidade de que este podcast o este vendo Florentino Pérez, non? Totalmente 0,0% de posibilidades. Pode ser. Eu estaba, a ver, que non quero decir, pero que eu estaba vendo Real Madrid Elche, eu estaba pensando, e que se este Madrid tille pos a Borja Iglesias, xa non digo Haaland ou Harry Kane, un 9, pero un 9 como Borja Iglesias, este equipo vai voando. Un jugador que se asocie como Borja Iglesias, que xogue de costas e tal, non sei que. E que o que falta, bueno, que non escoite, porque estos son capaces de poñer aí... Por lo que leí hoy, al Madrid le faltan muchas cosas, no solamente Borja Iglesias, pero bueno. Bueno, por de pronto lle falta que a forma de xogar de Xabi Alonso non encaixa coa xente que ten. Que claramente... Claro. Faltalle respetar un pouco a Xabi Alonso, creo. A un xogador que gañou absolutamente todo. Sí, é que unha persoa que desenvolvía un xogo moi concreto nos equipos nos que estivo, e claro, se ti queres meter ese esquema de xogo neste Madrid agora mesmo, pois tes moitos problemas, porque hai xente que traballa o xusto, e todos sabemos quen son, non? Entón, claro, cando estos xogadores gañen a metade que gañou Xabi Alonso na súa carreira, poden discutir algo. Correcto. Penso que é unha cousa bastante lamentable que ten pasado moito no Madrid, non? Se Xabi Alonso fose un adestrador doutro nombre, doutro país, doutra nacionalidade, a xente o respetaría máis, pero non o respetan porque é Xabi Alonso. Realmente, o que ti dis, cando a xente teña a metade da carreira que ten Xabi Alonso, pois que falen, non? Un tipo que gañou todo en 3 países. Pero bueno, correcto. Todo, con selección e con todo. Bueno, en fin. De todos os hechos, non é un bar merengue, así que podemos... No. Por sorte que non. Europeo, un bar europeo. Bar europeo. Puntiño a Radu, que primeira portería 0, que ata agora eran todas con Iván Villar. Curiosidade. Sí, efectivamente. É certo. Bueno, pois vou eu coas puntuacións que, bueno, non son moi diferentes as vosas. Eu doulle un punto a Carreira tamén polo que comentaba Jorge. Estou de acordo que fixo un bo partido e leva algúns partidos interesantes Carreira. 3 puntos para Borja Iglesias, 5 para Moriba. Podería cambiar iso e que sexan 5 para Borja e 3 para Moriba, pero, bueno, queda así porque Moriba realmente fixo un partido imponente e penso que merece nesta ocasión os 5 puntos. E Borja pois segue no seu nivel, non? Dá igual que xogue todo o partido, que entre na segunda metade ou que xogue máis ou menos, pero sempre un xogador que en xeral marca unha diferenza que ás veces se ve e outras non se ve tanto, pero sempre marca esa diferenza o noso Panda. Bueno, pois temos 2 partidos, non? Para esta semana. De feito, aquí nos Estados Unidos é moi típico que o día de Thanksgiving, que é este xoves, o terceiro xoves do mes de novembro, pois haxa partidos de fútbol americano da NFL, xa é o Thanksgiving Day, os partidos de Thanksgiving, etc. Pois para min o partido de Thanksgiving é o partido do Celta, que xoga exactamente o día de Thanksgiving, xoga fronte ao Ludogorets, que é un... E además al mediodía. Partidazo. Sí, perfecto momento para eu ver o partido e despois ir comer. Así que creo que está todo perfecto. Despois Tennessee Titans, non? Tennessee Titans que están casi que peor que os Wolves esta tempada. Pero bueno, como dicíamos antes, se o Celta gaña este partido, pues prácticamente está xa na seguinte rolda e con moitísimas posibilidades de entrar entre os 8 primeiros, non? Ojalá. Sí. Sí, as cousas son claras, non? E penso que tamén chegamos nun momento bastante bo, non? Despois, non somente na propia competición, non?
ter dous resultados moi interesantes en canto a xogo, en canto a resultado, non? En canto a goles. Encadeamos dous partidos moi bons. E realmente chegamos a este partido nunha situación, digamos, de ánimo moi boa, non? Tanto xa con algún problema de resultado resolto na Liga, non? Xa non estamos aí abaixo, senón que estamos na metade. Estamos, pois, tamén na Europa League, pois, moi ben. E penso que as sensacións son bastante boas para penso que ese Claudio tiña na cabeza o día do partido do Alavés, o partido contra o Ludogorets, podemos encaixar un bo partido. E, de feito, eu penso que se temos unha victoria clara, xa estamos aí totalmente clasificados directamente, penso. Sí, sí. Yo creo que, hombre, el Celta, después de los partidos que está haciendo en Europa, después del que hizo contra el Dinamo de Zagreb y con la previsión de este Ludogorets que ha perdido a su entrenador, lo han cambiado recientemente, creo que se va a encontrar con un rival, con un juego a lo mejor no muy definido, y si el Celta es fiel a su estilo, no digo que salga un partido redondo, pero bueno, yo creo que la balanza está bastante a favor, ¿no? Luego, ya sabemos que en Europa ganar cuesta mucho, da igual el rival, pero bueno, a priori yo veo una victoria. A lo mejor no tan contundente como la de Zagreb, que eso fue algo totalmente pues inesperado, merecido pero inesperado, pero yo creo que está todo bastante de cara. Creo que el Celta tiene que volver a ser maduro como lo fue contra el Alavés y no confiarse, es decir, aunque el rival parezca débil, no confiarse. Y el primer paso, siempre lo digo, es no regalar balones, hacer las cosas bien y no hacer cosas como las que hicimos contra el PAOK, que era un equipo muerto al que le dimos vida con un error muy tonto en una salida que realmente estaba todo a favor para salir bien en esa jugada y nos equivocamos gravemente. Es un error que no es ni mucho menos digno de primera división. Con lo cual, si eso lo mantenemos, si mantenemos esa actitud de concentración y a partir de ahí a ver si sale algo más en ataque, creo que contra Ludogorets mínimo el empate está garantizado. Sí, é un deses equipos xeralmente cando un viaxa pois a xogar en países como Bulgaria, Ucraína, Rusia, etc., pois os partidos sempre son complicados polo clima, porque son equipos que non se coñecen tanto, non? Pero bueno, penso que o Celta ten unha moi boa oportunidade agora, tal e como está, como van as cousas, a lo menos en resultados, non? Cara arriba, pois este é un partido, penso, moi importante, como dicía alguén no chat, precisamente por iso, porque sería prácticamente asegurarse esa clasificación e poder centrarse un pouco máis na Liga, na Copa, etc. Joaquín. Sí, no, son desplazamentos difíciles, porque es difícil llegar ao estadio, líder. Desplazamentos moi difíciles, sí. Quero decir, temos exemplos de equipos da Liga que o Rayo Vallecano, un equipo que teño en alta estima ou que considero que é un nivel similar ao Celta un pouquiño mellor esta tempada casi. Por aí estamos, empatou en Suecia contra o Gotemburgo, que é un equipo frouxo da Liga Sueca. Este ano non sei quedou quinto ou cuarto. E logo o Villarreal tamén palmou en Chipre contra un equipo dun nome imposible e tal, o sea que a ver, o Gallá, que é moi complicado, non teño nin idea de como xogará o Ludogorets e tal, pero se Fer di que están en crise, pois nada, pois temos que facer a crise aínda máis grande. O Ludogorets, por cierto, que é un equipo pois creado nos anos 40 e que en certo momento se xuntou con outro equipo titulado co nome de Fútbol Club Antibiotic Razgrad, ¿no? O nome é Antibiotic, supoño que, pois non sei, estaría patrocinado ou dirixido por unha empresa de antibióticos ou de medicinas. Pero despois o clube desapareceu no 2005 e voltou a aparecer despois co nome que ten agora. Entón é un equipo que ten historia, pero que realmente tivo problemas e tivo que de algún xeito refundarse recentemente, según puiden ler na Wikipedia. Non é que eu siga a Liga búlgara, pero este tipo de historias sempre semellan interesantes. O Ludogorets, que antes era o Antibiotic Razgrad, non? Entón, bueno, sen saber moi ben
o que agardar deste partido que non coñecemos a ninguén, non? A ninguén da plantel. prácticamente non. De feito, non vin tampouco ningún dos partidos que xogou en Europa League antes do partido do Celta, aínda que teño a canle que pon todos os partidos, podería velos, pero non o fixen, así que non podo facer unha verdadeira un verdadeiro análisis sesudo, pero sí que podemos, a lo menos, pois, dar a nosa porra para ver se acertamos a lo menos os resultados, ¿no? Sí, yo ya la tengo aquí. Yo voy a poner un 1-2, Ludogorets 1, Celta 2, goles de Brian y Jutgla. Bueno. Eu penso que vamos seguir abogados a meter 3 goles. Eu penso que vamos a gañar 0-3, sí, 0-3. Co frío de búlgaro nos vai vir ben, e van marcar Jutgla e Borja Iglesias un par deles. Moi ben, anotado está isto. Eu vou dar a nota discordante, vou dicir 1-1. Un empate que tampouco estaría mal para seguir sumando. Queres volver polas vellas maneiras, Antón? Sí. Non quero, pero bueno, un nunca sabe, non? Tampouco o Celta pode gañar todos os partidos seguidos, pode ser que sí, pero nalgún intre ten que non gañar, mellor que sexa este partido e non o partido de Liga que xoga o domingo, non? Pois que marca? Pois non sei a quen poñer. Eidú de cabeza. Eidú non está registrado. Es verdad, no está. No, era porque alguén dicía no chat que só lle faltaba a Eidú marcar un gol de cabeza para coller total confianza. Entón, non será Eidú, pois entón, pois xa está, dicimos que marca Jutgla. Podes deixar iso para o partido do Español, que aí sí que pode marcar un gol de cabeza. Aí pode ser. Ao estilo Puyol, ¿no? Aí... Sí. Non con ese pelo de Puyol, pero sí é ese estilo. Xogará con neve o Celta, sería bonito, Se nevase ali en Bulgaria, sería bonito ver o Celta xogando en neve. A veces hai partidos, bonito, pero bueno, non sei. A veces hai partidos de Thanksgiving da NFL que sí que son con neve, así que bueno. Sí, teño visto. Agardo que non porque o balón laranxa, con neve sí que co balón laranxa. Bueno, esta fin de semana houbo moitos partidos na Premier xa con neve e con algúns copos caíndo. De feito, Sí. Sí, no, Didi. No, digo que aquí falan de que haberá neve o domingo, así que non sei se bueno, o mellor non. Pero, bueno, aquí nevou preto aquí de Copenhague e tal, nevou bastante este fin de semana. Pero bueno, eu dando a porra, pois mira, iba a decir un 1 tamén, pero bueno, vamos a decir 2-2. É que temos unha encerrona búlgara. Temos unha encerrona búlgara ali 2-2. E quen marca? Quen marca? Iago Aspas, Pichichi de Europa League. Vamos a decir un pouco de fantasía por ali. Miguel Román. No, perdón. Ilais. Moi ben, Moriba. Perfecto. Pois temos xa a porra do partido fronte ao Ludogorets, que, como di Fernando, por aquí sairá ás 11:45, é dicir, que ás 6:45 en Vigo, e o Celta está a xogar moitos partidos, porque en 7 días ou 8 días o Celta xoga 3 encontros, o do domingo, que xa xogou, agora o desprazamento a Bulgaria, e despois na casa, se non me trabuco, o Español, non? O Español, sí. Sí, correcto. Muy fuerte. Como decía Piqué, o Español de Cornellà el Prat. Efectivamente, o Español de Cornellà el Prat, partido que non estará Antonio García Teijeiro, porque estará en México na Feira Internacional do Libro de Guadalajara, sen viaxar aos Estados Unidos, iso deixo caer por aí, por se está comentando isto, que aquí tamén o recibimos cos brazos abertos, igual ca en México ou inda máis. Pero, bueno, será un partido na casa, o primeiro que perda Antonio en moito tempo,
pero vos, Fer, Jorge, estaredes aí, así que, bueno, que agardades dese partido para ir pechando o programa? Pues un rival muy complicado. El Español nada tiene que ver con el Español de la temporada pasada. Está sumando un buen montón de puntos. Le ganó al Sevilla ayer, creo que es ayer, 2-1. Y en Europa, ¿no? sí, o sea, está en una zona muy cómoda y creo que toda la presión que tenían el año pasado por no descender, este año la han invertido totalmente, con lo cual me espero un equipo bastante fuerte. Acordaros que ya nos ganó el año pasado aquí en casa aplicando la táctica del contragolpe claramente, pero es que le ganó la partida a Claudio, que no supo, digamos, pues eso, proteger bien la portería y en 2 desajustes defensivos pues nos pintó la cara al Español, con lo cual, bueno, yo creo que de todo se aprende. Claudio mejoró su presencia en Álava con el partido de este domingo, ya después de haber perdido allí de forma contundente y empatar el año pasado. Bueno, pues este año aprendió. Yo creo que contra el Español esa lección la lleva aprendida y creo que será un Celta más maduro, lo que venimos diciendo en este bar, ¿no? Un Celta que ha madurado, además de insistir en el estilo, ese estilo ahora está, digamos, retocado con madurez y con más concentración. Yo creo que va a ser un partido bastante competido y nada sencillo. Es verdad que, bueno, hay un poco de ansiedad por ganar ya en Liga en casa, no se ha ganado, pero bueno, yo creo que vamos a ver un partido bastante reñido, con un Español muy diferente al Español del año pasado. O sea que, bueno, pues precaución. E a mí, Fernando, non me parece un partido sinxelo para acadar a primeira victoria na casa. No, por eso digo que no lo es. O sea que, bueno, también te digo, si seguimos puntuando así fuera, en casa tampoco me preocupa que empatemos de vez en cuando. Bueno, sí, gañar un par deles estaría ben, Sí, hombre, también, evidentemente, pero bueno. Hombre, diante da parroquia local hai que dar algunha alegría, non? Sí, claro. Sobre todo ter unha sensación de non, sabes, de non perder xogando mal, ¿no? Que o que ata agora estaba pasando na casa, ¿no? E penso que o que di Fer, se realmente este ano o plantexamento diste é diferente, é un equipo pois que penso que se adapta un pouco mellor o que ten diante, pois penso que este pode ser o partido onde, bueno, pois xa Giraldez teña buscadas solucións, ¿no? para esa táctica, ¿no? que nos gañou o Español 2 veces, e sendo un partido, un equipo distinto, pois o mellor tamén Giraldez ofrece solucións diferentes, ¿no? Podemos ter un partido que non vai ser sinxelo, pero pode ser un partido que se gañe, non? É o que diga aí, claro, que se gañan neste partido, pois estás aí xa nunha situación pois bastante máis folgada da que estabas, ¿no? Para que logo, bueno, o que comentábamos sempre, ¿no? Que as cousas poden mudar moi rápido en 2, 3 partidos, ¿no? Para ben ou para mal. Para ben ou para mal, exactamente. Estamos ali no pelotón da Liga. É que ademais, precisamente é o Español o que marca eses postos europeos, porque está agora en posición de conference, ten 21 puntos e o Celta está, pois, 5 puntos por debaixo, non? Sí, estaba pensando que el Español el año pasado nos ganó también en su campo, un partido que, por cierto, Jorge, vimos allí desde Balaídos, en esa pantalla que nos puso el Celta. Sí, una tarde, la verdad, bastante aciaga, porque el repaso que nos dio el Español aquel día fue tremendo. Contundente. Sí, fue contundente y realmente desnudó todas las carencias del Celta y las puso sobre la mesa. Realmente nos ganaron con acciones de despiste. Recuerdo goles, digamos, bastante extraños. Algún gol no fue de una jugada elaborada, sino que fueron, bueno, pues lances concretos. Y realmente el Español el año pasado, vamos, nos pintó la cara en la ida allí y en la vuelta aquí. O sea que hay que estar ojo a Víctor. Vai ser un partido para estar moi concentrados, non? Sí. Outro día, por exemplo, contra o Alavés, houve hai un par de momentos de facernos un pouco un lío, un par de perdas de balón bastante lamentables, que unha de Marcos moi concreta, que con outro equipo, pois eso podería ter sido un gol perfectamente, non? Contra un equipo como o Español, eso non se podes permitir. Entón, bueno, é un partido para ter a máxima concentración e intentar, pois, xogar dunha maneira máis ordeada, non? Sí, estou de acordo. De feito, penso, como xa dixen, que é un partido
vai ser complicado para acadar esa primeira vitoria. O Español é un equipo, bueno, bastante sólido polo que teño visto nalgúns resumos, nalgún partido que collín en directo do Español pois aquí por casa. Bueno, penso que se é posible Giraldez debe aprender do que ocorreu ano pasado e facer o que sexa posible para que non volte a ocorrer, porque efectivamente o ano pasado o Español fixo 2 moi bons partidos fronte ao Celta e bueno, pois este é o primeiro que xogan este ano en a casa de milagre o ano pasado. Sí, a pesar de todo, non? Pero contra o Celta sí que xogaron mellor, iso está claro, non? Entón, bueno, É curioso como cambian as cousas, porque o Español, eu vexo o Celta un chisco peor que o ano pasado, o Español 2 ou 3 niveles por enriba do nivel do ano pasado, a pesar de que perderon o seu xogador máis determinante, que foi o porteiro, Joan García. Bueno, está Peremilla a un nivel estratosférico, Puado está mancado, pero un xogador de moita calidade. Bueno, vexo un partido. E o adestrador creo que está un pouco infravalorado, A xente non... Creo que ten moito mérito facer xogar como está xogando este ano este plantel, que non é un plantel tampouco brillante, e telo nestes postos así tan cómodos, porque vindo do ano pasado, que salvaste na última xornada, xogar así ten moito mérito. Pero creo que tamén é porque as cousas están bastante igualadas, non? Na Liga hai partidos que se perden por erros, porque realmente os equipos que están máis ou menos aí nesas posicións, pois de metade da táboa para baixo hai bastante igualdade, non? Entón, bueno, pois dunha tempada a outra que se fagan un pouco mellor as cousas nun aspecto ou noutro, pois pode facer que o equipo suba ou baixe en prestacións, en posicións, etc. E penso que iso está a ocorrer co Español, que ademais conseguiu algúns resultados interesantes no que vai de tempada e por iso está agora onde está, aí en posicións de conference, non? Di por aquí, por certo, antes de dar a porra, Jaime Soto, que 7 anos vive en Barcelona é un pouco perico. Ollo co Español, que nos pode dar un susto gordo. Di tamén Celtoia que Manolo é moi bo adestrador e un grande motivador. Xa o ano pasado, non? E di Jaime que viviu 7 anos, 7 anys, non? Como se diría en catalán, 7 anos en Barcelona. Penso que non vive xa en Barcelona, pero sí viviu. Bueno, que pensades sobre o resultado? Eu digo que vai ser complicado, pero tampouco vou dicir que o Celta vai perder. Pero que pensades? Bueno, yo voy a poner un 2-1. Unha idea. Dime. Non, que dixo Antón, vai ser partido complicado, pero non creo que o Celta perda. Bueno, sabemos que vai a Sí. Se ve venir otro empate. Yo voy a poner 2-1. Voy a ser un poco optimista. Como digo, va a ser una victoria muy ajustada. Y van a marcar el Abdelawi, ojo ahí, el Abdelawi y Pablo Durán. Vamos. El Abdelawi e Durán 2-1 di Fer. Espectacular. Jorge. Eu tamén tiña pensado 2-1. Pode repetir, non hai problema. Que optimistas son. No, pero sobre todo porque é o típico partido onde se está axustada a cousa, podes empezar palmando ou marcando, empatar, e logo podes levar o partido ao teu terreo nos últimos minutos, no último tempo, e ao final podes marcar un segundo gol, non? Podes gañar ou perder desa maneira. Penso que vai ser un partido con poucos goles, non? Non penso que haya demasiado acerto por as dúas partes, non? Pero bueno, para dar un chisco distinto, imos por 2-0, outra portería a 0, con boas intervencións neste caso de Radu, salvándonos a cara en 3 ou 4 ocasións clarísimas de gol, ¿no? Para ter emocións fortes para Jorge, que está aí no estadio. Veña, 2-0. 2-0, os goles de... Pois goles de... a ver, pode marcar Aspas, creo que Aspas vai marcar outra vez, pode marcar tamén Jutla. Moi ben. Joaquín.
Bueno, un Borja Iglesias. Moi ben. Eu non ia decir un. Non ia decir un. Eu digo 2-2. Tamén gol de Borja. Pesimista. Tamén gol de Borja. Ese gol de Aidú de cabeza. Hai que meterlo, ¿no? Hai que poñer a Aidú de... Borja creo que este ano ten que facer un partido de hat-trick. Creo que sería xa, ¿no? Está nese momento dulce. Lo hizo en Barcelona, ¿no? El año pasado, ¿no? ¿No fue en Barcelona, Jorge? Sí. O que pasa que como aquel partido logo perdemos 4-3. Ya. Qué pena. Un hat-trick de pena, ¿no? É deses hat-tricks que levas o balón asinado, pero perdes o partido, ¿no? Sí. Pero bueno, eu falo deste ano que está aí enchufado e con opcións, ¿no? Temos que xerar máis, Jorge. Non é culpa do Pando. Temos que xerar máis ocasións. Hai que xerar totalmente. Hai que xerar máis. Porque as que ten, sí, as mete. Pensades que ten opcións de ir ao Mundial? Yo creo que Hombre, sí. De momento está haciendo el camino lo está haciendo. Yo creo que Luis de la Fuente lo tiene bastante en cuenta. Y creo que es un jugador que hace mucho vestuario, aquí lo demuestra en el Celta, y yo creo que Luis de la Fuente igual lo valora también. Y luego cuando sale, pues bueno, yo creo que no baja el nivel. No le pasa como a otros jugadores que van a la selección y cambian. Non, a pesar de non marcar, o que xogou nestes últimos partidos do parón, fixo uns partidos moi serios, non? Penso que está que o que te dis, que non cambia o seu tipo de xogo e non está a baixar o nivel, e fixo partidos moi serios. Eu penso que sería un bo engadido a esa selección. Sí, eu digo porque nestas últimas convocatorias volveu a aparecer e realmente pois é un dianteiro que está a moi bo nivel e tampouco temos un exceso de dianteiros top, ¿no? Neste momento. Non, unha posición máis clousa seguramente. Sí. Eu penso que os seleccionadores deben levar os xogadores que están ben, non? Que están en forma. Mesmo seleccionadores tan pois tan pouco educados como De la Fuente, como puidestes ver co xuiz de liña que lle negou ese apretón de mans. Iso non se fai, home. Non. Eso é feo. Eu creo que non vai ir. Porque aínda que quizás tería Oco como un especialista, como alguén que para titular non vai xogar, pero eu creo que tería Oco como especialista, creo que vai levar a Oyarzábal e a Ferran, e creo que vai levar a xa non por mérito, pero por xerarquía vai levar a Morata tamén, seguramente. Claro que a min eso é o que me cabrea, porque o tema da xerarquía é como pasaba con Raúl no seu día, non? Quero dicir, se estás ben, moi ben, pero Morata non pode ser o comodín para decir, non, é que leva Morata por xerarquía e por comodín. Pois non, se fai unha tempada mala, pois deixas a Morata na casa e non pasa nada, non? Pero é que é verdade que en España que é moita costume nas seleccións facer iso. As seleccións funcionan así. Si as seleccións moitas veces é levar o tipo veterán, un tipo que motive. Son torneos moi curtos, no que a motivación e tal, xa non é unha tempada longa que tes que ter un tipo que vai a xogar 5 ou 6 partidos. Non. É un xogador, o terceiro dianteiro, un xogador casi residual. Pero Borja motiva, hombre, motiva moito máis que Morata. Yo creo que sí. Para mí un tipo máis interesante que Morata tamén. Sí, ademais diso, pero como motivador, dende logo que é así, porque podemos velo no propio Celta e di Celtoia moito peso da prensa de Madrid. Iso tamén ten moito que ver, non? É que realmente a prensa de Madrid en España é a prensa, realmente. Pois claro, os periódicos, os xornais que se len, sobre todo os deportivos, son de Madrid, non? Despois hai outros en Barcelona, en outros lugares, pero os dous que venden son os de Madrid, e esos son os que teñen realmente máis poder. Non é unha tontería que dice el Toya, porque así é. A prensa de Madrid ten moitísimo poder dentro do fútbol, do deporte, pero en particular do fútbol, que é o que realmente interesa a eses xornais. Bueno, pois rematamos o programa. A idea era que durase unha horiña, Fernando, e remateu durando 90 minutos, pero bueno, había moito que comentar, como se fose un partido ou unha película. Por certo, hai unha película que vin hai pouco en Netflix que se chama Train Dreams. Os soños do tren, magnífica película. Non sei. Penso que a ten aí. Non, ten a novela de Dennis Johnson, Train Dreams,
A min onte me pareceu moi boa adaptación da novela. Realmente a novela é magnífica. É unha destas peliculazas deste ano que unha mágoa que non se estrena en salas aquí, viu directamente en Netflix, pero é unha peliculaza, sí, señor. Sí, eu recomendo, vímola aí un par de noites, sorprendeunos moito, mesmo escoitei a falar dela na radio, e dixen, teño que vela, e gustoume moito, como ti dis, Jorge. Así que Train Dreams, os soños do tren, de Clint Bentley, é o director, está basado nesa novela que non lín, pero que teño interese en buscar. Pois, que teñes un oco, máis é unha novela que son 112 páxinas destas novelas que se leen prácticamente nun par de vitrasas, pero é unha novela fermosísima, realmente, fermosísima. Desas que en inglés se chaman novelas, ¿no? Con doble L, porque son novelas breves, novelas curtas. Bueno, pues moitas grazas, Jorge. Non estaba preparado isto, que a xente pode pensar que estaba preparado. Isto teño o libro aí atrás, non falamos disto antes. Jorge, moitas gracias por voltar por robar e bueno, pois a ver se a semana que ven voltamos con alo menos unha vitoria e un empate. A ver, polo menos temos que falar deses dous partidos, desa xornada europea do partido do Español, e a ver se polo menos non falamos de ninguna derrota, ainda que sexa victoria e empate, pero sumar e seguir sumando e seguir xogando ben. Como foi, por certo, o congreso no que estiveches a semana pasada, que por iso non pasaches por aquí? Sí, a verdade é que pasoume o do ano pasado, se lembrades. O ano pasado tive neste mesmo congreso en Sevilla e xusto a semana seguinte xogaba o Celta. Esta vez o congreso foi en Vitoria e xusto a semana seguinte pois xogaba o Celta en Mendizorroza, que é unha mágoa porque de ter coincidido pois fixera o esforzo de quedarme ese día e poder asistir aos dos partidos, pero ben, estivo ben, realmente que Vitoria é unha cidade moi agradable para estar 3-4 días e a facultade está no centro da cidade, co cal é unha maravilla para poder... Como en Vigo, casi, non? Como en Vigo. Como en Vigo, pero bueno, que a mí en Vigo gústame que estemos no monte. Eu son un defensor do monte bastante acérrimo, gústame o campus na natureza. Sí, a verdade é que a mí tamén gústame que este aí lonxe do centro, e máis hai boa comunicación cos vitrasas. Sí, agora non era como en tempos que había solamente aquel autobús que ia por Beade. O número, non sei, a 17 ou algo así. O 16, era o 16 e o 8 que tienes que baixar para que tirase para as costas de Beade arriba. Joaquín, moitas grazas tamén por estar aí dende Suecia, que teñas un bo resto de semana e vémonos tamén de ocasión. Moitas grazas. E como gañemos estos dous partidos que veñen agora, Beltrain Dreams. Beltrain. Sí, señor. A ver se renova. A ver se renova. La pena es que los directivos no están soñando con Beltrán, me parece a mí, pero bueno. No, creo que custa dar a morterada, creo. Pois se non o renovan, o mellor haberá Beltrain Nightmare, non? Será sí. Se non o renovan pode ser un pesadelo. Bueno, Fernando, tamén moitas grazas por estar aí, xa sabes, lembra onde podemos escoitar e ver o Bar Celeste, ademais de aquí en YouTube. Antes de nada, no se imagina esta directiva el dineral que puede costar traer a alguien parecido, ya no digo igual, a Fran Beltrán. Entonces, bueno, mucho hablan de dinero, el dineral que puede costar. Igual es peor eso que renovarlo por un poco más de dinero. Sí, nos podéis seguir, como sabéis, en YouTube, en Facebook, en iVoox, en Spotify, en Instagram, @elbarceleste, por ahí andamos. Y nada, un placer, como siempre, estar con todos vosotros. La verdad es que da gusto así comentar las andainas de este equipo y se nos pasa el tiempo volando. Hora y media, Antón, volando. Pues sí, así tamén hai que dar as grazas a todos e a todas por estar no chat, por engadir comentarios, preguntas, información sobre rumores e cousas así, que fai que o programa pois non sexamos os que estamos aquí a falar, senón tamén pois a pequena comunidade que vai xerándose arredor do programa. Así que moitas grazas por estar aí e realmente prometo que neste Thanksgiving, ademais de dar grazas e comer o pavo e todas esas cousas, vou actualizar todas estas clasificacións para que no vindeiro programa poidamos saber quen está en primeira posición dos xogadores e tamén da porra da audiencia. E agora, para rematar, pois ese berro celeste que chegue ata Razgrad, que é ben lonxe aí en
en Bulgaria. ¿Preparados? Vamos. Veña. Coma sempre o de sempre. ¡Celta! ¡Celta! ¡Viva Beltrán! Aspas.